nesta mesa participo con dúas posicións, vale, e é como secretaria da Asociación de Mulleres con Discapacidade de Galicia. Si que nos traballamos no que é a promoción dos dereitos das nenas e mulleres con discapacidade a través de distintos proxectos onde realizamos distintos accións de carácter individual de carácter grupal coas mulleres e tamén coa sociedade, pois traballamos eidos no de educación e de igualdade en distintos ámbitos, sobre todo no eido educativo, que vemos importante. No ámbito entre outros accións, facemos accións no ámbito do emprego, pero de carácter prelaboral. Vale, porque como entidade non somos unha entidade colaboradora co Servicio Público de Emprego e, por tanto, coordinámonos para traballar máis aspectos do tema da inserción laboral das persoas e as mulleres con discapacidade coas entidades que sí son colaboradoras co Servicio Público de Emprego, como poden ser pois Cogami. A outra da postura da que me presento é que son traballadora da área xurídica de Cogami e dentro de Cogami, que é a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade, apostaron desde sempre polo emprego como unha canle de inclusión das persoas con discapacidade para conseguir o exercicio pleno de todos os dereitos, vale? E un deles o emprego, vale? Nesa aposta polo emprego destacaron como dúas liñas principais. Unha liña específica de promover o emprendemento colectivo a través das iniciativas empresariais baixo a fórmula da economía social de centros especiais de emprego e de iniciativa social sen ánimo de lucro, que xera agora en Galicia máis de 700 postos de traballo en distintos sectores productivos. E outra vía, vale, é a colaboración como entidade prestadora colaboradora do Servicio Público de Emprego a través do Servicio de Intermediación Laboral. Vale, neste Servicio de Intermediación Laboral contamos cunha base de datos que presta servicios, en primeiro lugar, ás persoas con discapacidade, vale, tanto no ámbito rural como no urbano, pero ademais colabora co tecido productivo e neste servicio o que contamos é como unha base de datos de persoas con discapacidade inscritas que buscan emprego, sexa para mellorar o que ten ou para incorporarse por primeira vez ao emprego no mercado de traballo. E como a mesa de debate de hoxe era a interseccionalidade e a discriminación por discapacidade, quero vos indicar simplemente uns datos sobre as características, o perfil dominante das persoas con discapacidade inscritas no Servicio de Intermediación Laboral, porque nos sirve, por un lado, para identificar eses factores de identidade que concorren nas persoas con discapacidade e que, ante situacións de desigualdade, poden xerar discriminación interseccional, vale? Que non é máis que esa interacción de ditos factores de identidade e que, ante unha situación de vulneración de dereitos, pois xera esa discriminación. E se vemos... Claro, vou vos dar uns datos, pero estes datos non deixan de ser unha parte moi pequena das persoas con discapacidade que hai en Galicia, vale? E que máis ou menos se pode registrar en canto ao propio Estado español, porque o 65% das persoas con discapacidade recoñecida son inactivas, é dicir, que nin buscan, nin buscan traballo, nin pensan que poden traballar. E, por tanto, as políticas públicas dirixidas a fomentar o emprego das persoas con discapacidade teñen un foco moi importante que abordar contra este grupo social de persoas que están inactivas, vale? Nin están traballando, nin están inscritas, nin siquiera pensan que poden traballar. Con respecto ás bases do SIL, vemos que a maior parte das persoas, un 43%, son mulleres, o resto son homes, por tanto tamén nos identifica unha característica, e é que hai moitas mulleres con discapacidade que tampouco están nese grupo de persoas inactivas. Pode ser por múltiples factores, vale? As barreiras, principalmente, de todo tipo, de tipo social, económico, pero tamén as vinculadas e derivadas dos estereotipos de xénero, vale? Entre outros factores, a parte da condición de discapacidade.
Tamén temos que ter un aspecto, e é que Galicia é un territorio eminentemente rural. Entonces, o 63% das persoas inscritas nas bases de datos do SIL que proceden de concellos que son rurais, vale? É dicir, quitamos o que é as 7 cidades principais de Galicia. E non entramos aquí a valorar o factor de parroquia, vale? Dentro das propias cidades. Por tanto, temos que abordar a hora desas políticas de emprego esta característica, esta identidade que teñen as persoas con discapacidade cando buscan emprego. Un elemento fundamental e que tuvo que dende o 2 de marzo deste ano reformulou a través da norma da modificación do Real Decreto Legislativo 1/2013 de Dereitos das Persoas con Discapacidade é que considera equipara a efectos laborais, pero tamén a efectos do dereito á igualdade de oportunidades, tamén a efectos de participación pública, non? As persoas pensionistas de incapacidade permanente laboral en grado de total, absoluta ou grande invalidez ou as súas correspondientes no réxime de clases pasivas como persoas con discapacidades a efectos laborais, por exemplo, non? E iso tamén ten a súa incidencia porque nos permite identificar un dos factores respecto ás persoas con discapacidades que buscan ou que están no ciclo de emprego, non? Nese idade laboral, por decirlo de alguna maneira. E é que pon o foco que o 20% das persoas inscritas na base do SIL ten esta acreditación e pensionista. Isto pode nos facer pensar outro dos factores a ter en conta e que en moitos dos casos son discapacidades sobrevidas, vale? E iso tamén xera diferencias no exercicio dos dereitos con respecto a aquelas persoas que desde a infancia ou antes de iniciar a súa vida laboral presentan unha discapacidade e a lo mellor se encontraron unha serie de barreiras e de situacións de desigualdade ou exclusión derivada desos, como pode ser niveles formativos, vale? Que tamén poden dificultar acceder a niveles superiores no caso de persoas con discapacidade. O nivel formativo, evidentemente, é un factor de identidade, de situación que facilita ou non a incorporación ao mercado de traballo, ao desenvolvemento dunha carreira profesional, pero tamén o tipo de traballo e como ese traballo, se é un pouco máis estable, se é con niveles moito máis precarios, etc. Entón, por iso, consideraba importante que todos estes factores que se poden considerar identitarios que concorren nunha persoa, se a igualdade non é real, se non se adoptan unha serie de medidas que aborden cada unha destas identidades e se analiza as barreiras que cada identidade se pode poñer sobre a mesa, podemos encontrarnos con situacións de discriminación interseccional ou múltiple na que son as mulleres con discapacidade as máis susceptibles a sufrir este tipo de discapacidade. E aquí parecíame interesante tamén destacar como un elemento, como unha barreira, non? Ou como un efecto estructural que é o capacitismo. Cando falamos de discriminación con respecto ás persoas con discapacidade e en general, vale? Estamos falando dun contexto de exclusión, dun contexto de desigualdade. E o capacitismo é unha estructura mental de opresión, ao igual que pode ser o capitalismo, o edadismo, o sexismo, o racismo, vale? O machismo, que se basa nas ideas estereotipadas, estereotipos, prexuicios sobre as persoas con discapacidade, outorgando un valor de normalidade sobre un corpo, sobre unha forma de facer e, por tanto, o que fai é invisibilizar o que é a variante da diversidade humana, diversidade que tamén se dá dentro do grupo social de persoas con discapacidade. E eso foi un pouco o que se foi incorporando da distinta normativa de cara ás medidas que se toman. Van trasladando os distintos modelos de atención á discapacidade e actualmente impulsamos e queremos que o modelo biopsicosocial de dereitos humanos que recolle a Convención Internacional de Dereitos das Persoas con Discapacidade xunto con normativa actual que existe no ámbito laboral, mellorable e evolucionada
co dereito antidiscriminatorio que se está poñendo no noso ordenamento xurídico, coa nova lei de emprego que incorpora xa conceptos da interseccionalidade, que favorece a priori, accións de cara a visibilizar esa diversidade, a atender a diversidade. Entonces, xa temos, como digo eu, a veces é importante que determinados termos se incorporen na normativa porque nos permite ir agarrándonos para desenvolver unha serie de medidas. Vale. Entre as a discriminación por razón de discapacidade, son moitos tipos. A normativa identifica discapacidades directas, a falta de igualdade, as indirectas, por acoso, por asociación, pero eu sí que quería facer aquí simplemente unha referencia á denegación dos axustes razoables. Por qué? Porque se pode considerar como un tipo de discriminación ou de acto que afecta principalmente ás persoas con discapacidade. O concepto de discapacidade, a Convención Internacional de Dereitos das Persoas con Discapacidade recolle un concepto moito máis amplio do que a normativa estatal determina, a partir do 33 ou agora a equiparación das persoas pensionistas con incapacidade permanente. Pero esa denegación de axustes razonables que constitúe unha infracción grave, no que é na normativa de lisos de infracción na orden social, constitúe unha obriga que é distinta da obriga xeral de accesibilidade universal. É unha obriga que se coñece como obriga SNUN e que é exixible desde o momento que se solicita. Desde que solicita ou que se pon en evidencia a necesidade desa adaptación, pero non só vinculado ao posto de traballo. Neste tipo de axustes razoables, é verdade que a Xunta de Galicia desenvolve distintas políticas e programas e determina, por exemplo, axudas para a adaptación de postos de traballo, eliminación de barreiras, pero eu sí que solicitaría, un pouco a efectos de incorporar esa previsión de interseccionalidade que tamén, vendo esos datos de discapacidade sobrevida que son principalmente un dos colectivos que máis está a incrementarse ao longo de todo o ciclo de emprego que vive unha persoa, que non sean só vinculados á contratación, senón que ao longo de toda a vida laboral da persoa, independentemente de que estea tal. Claro, a problemática é cando alguén ou unha empresa ou unha entidade pode considerar que é un desproporcionado ou indebido, pero para iso xa a norma, o Real Decreto Legislativo 1/2013, determina cando se considera que un axuste razoable entra dese concepto de desproporcionado e atende non só a coste da medida, senón ao efecto discriminatorio que xera non implementar na práctica. Un axuste razonable podemos entendelo como a compra dunha pantalla no caso dunha persoa que ten unhas dificultades visuais, pero tamén na reorganización das tarefas, na reorganización dos traballos ou da organización mesma da xornada laboral. E, por tanto, as políticas de diversidade eu considero que son unha ferramenta importante a implementar nas empresas de cara a atender esta interseccionalidade e diversidade. E, eu tería así algúns datos máis, pero simplemente quería decir que eu creo que como esta mesa é de diversidade, eu creo que a xestión da diversidade, que seguramente se comentará aquí, é superimportante que se implemente na normativa para alcanzar non só a igualdade real, efectiva, senón tamén esa igualdade inclusiva que poña en valor a diversidade das persoas, da poboación, en concreto tamén das persoas con discapacidade, evidentemente, e que eso, o análise que se faga das medidas, das políticas, das normas e da xestión, teña esa previsión xeral de interseccionalidade para evitar esa discriminación.